Hola Manolo, somos un grupo de alumnos de galego do Instituto Peñarangas de Londres. Estamos lendo o teu libro Vento e Chuvia. Poderías dicirnos en que te inspiraches para escribir o teu libro? Boas, Natalia, pois para min é un placer poder estar con vos, ainda que sexa desta forma virtual, compartindo un poquinho dese proxecto que foi un soño meu durante moitísimo tempo, que foi Vento e Chuvia. En que me inspirei para crearlo? Pois mira, eu cando tiña a vosa idade comecei a percorrer o monte ou os montes e os bosques que estaban ao redor da miña casa, pois buscando con amigos buscábamos os restos do pasado, buscábamos os restos dos lugares nos que vivían, morrían os nosos devanceiros, estábamos ali, moitas veces nos preguntábamos como eran, como vivían, en que falaban, con que soñaban. Nos facíamos moitísimas preguntas deso, porque as pedras moitas veces pois non falan. E a partir de aí do que fun pensando alrededor deso, do que despois fun aprendendo en arqueoloxía, sobre lingüística, sobre historia antigua, sobre historia das religións, empecé máis ou menos a imaginarme como podía ser un pouco as crenzas, as ideas, os relatos, a mitoloxía dos nosos devanceiros do Ferro, da época dos castros. E foi así como foi subindo Vento e Chuvia. Eu sempre digo que un libro que tardou 20 e pico anos en escribirse, porque en realidad primeiro foi escribindo na cabeza e só despois, cando tuve moi claro na cabeza, foi cando me decidín a teclealo e a poñelo sobre o papel. Por que decidiste escribir un libro sobre os celtas? Pois, por que un libro sobre os celtas? Pois, en realidad non é un libro sobre os celtas, é un libro sobre os galaicos de Edo do Ferro. É dicir, o que me interesaba a min era de alguna forma encher un pouco un valeiro que existía con respecto a ese mundo. En toda Europa, desde o século XIX ao século XX, moitos escritores foron traballando e imaginándose como era o pasado un pouco antes do mundo romano, e a partir de aí construíron moitos símbolos nacionais. Me chamaba moita atención que en Galicia eso non se produciu, a pesar de que tiñamos moitísima máis información da que pensábamos sobre o mundo de Edo do Ferro, sobre as súas persoas e sobre os deuses nos que crían. De feito, en Galicia é o lugar de toda a Península Ibérica con maior concentración de número de deuses, para que te fagas unha idea. Entón, o que me daba conta é que casi ninguén se tomaba un pouco en serio o mundo dos castros. É dicir, para que te fagades unha idea, a última novela sobre a época dos castros foi escrita hai 30 anos. A última novela para adultos. Para xente nova, pois hai algunhas cousas máis, pero parece que sempre que se escribía para eles había que escribir en determinado tipo de ton, como gritando Asterix e Obelix, e me parecía un pouquiño ridículo. Entón, este libro é tamén unha especie de chamada de atención alrededor de todo ese mundo que nos rodea en Galicia, que é o mundo dos castros, que os castros están sempre cerca de onde nos vivimos, son un pouco como testemunhas silenciosas do noso pasado. Crin que era necesario de alguma forma encher un pouco un valorio que existía, algo ademais sobre o que a xente sempre se imaginaba e falaba, pero que moi poucas veces podías acceder á información científica que existía sobre esa época, sobre a mitoloxía e sobre os deuses desa época. Chamounos a atención ao título. Por que o titulaches Vento e Chuvia? Bueno, Brian, boa pregunta. Por que o titulei Vento e Chuvia? Digamos que cando titulas un libro hai unha parte dese título que é irracional. É dicir, nun día parece como se houbera un demiño que se puxera na tua orella e te besbellara. Tense que chamar así o libro. Entón moitas veces non sabes tampouco as razóns exactas. Sabes que ese ten que ser o nome do libro, sabes que se ten que chamar así. De feito, cando o meu demiño me besbellou o nome do libro, inmediatamente me din conta que de alguna forma no futuro terei que escribir unha segunda parte que se vai chamar de alguna forma parecida a Vento e Chuvia, pero con outros elementos. Por que lle chamei tamén? Outro motivo. A maior parte dos relatos na Galicia tradicional, na Galicia que de alguna forma os nosos avós aínda viviron, eran relatos que se contaban ao carón da lareira, ao carón do lume, en noites de invernía, cando no inverno as noites son moito máis longas que o día e hai moitísimo tempo para estar. Entón, esas noites, todo o mundo, na memoria dos nosos avós, adoitan ser noites de trebón, noites de tempestade, de chuvia, de vento, non? Me parecía moi bonito recrear nese título que seguramente na época dos castros, nos que tamén chovía como agora, ou incluso un pouco máis, e había frío, a xente tamén durante as longuísimas horas de inverno tenían que estar metidos nas súas cabanas e tenían que escoitar historias e tenían que
porque iso é a cerna un pouco do ser humano, non? Un ser que conta historias ao carón do lume. Entón, me pareceu ben darlle ese nome, porque para recordar un poquinho o proceso polo cal nós, cando temos máis tempo para poder contar historias, non? Ese tempo de inverno, ese tempo no que nos poñemos o carón do lume para recibir calor e agarimo. A mitoloxía e os personaxes do libro teñen algo de certo ou son totalmente inventados? Ben, Paloma, son os personaxes de Vento, Chuvia certos ou reais ou son inventados? Pois hai un poquinho de todo. Para empezar, recordade que Vento, Chuvia está agrupado en 10 relatos, cada un dos relatos está dedicado a un deus. Todos estes deuses foron deuses que existiron no imaginario da antigua Galaequia, da época dos castros, da Idade do Ferro. É dicir, son deuses que sabemos que existían, e sabemos que existían porque cando chegaron os romanos, con eles trouxeron a escritura. E os antigos galaicos, xa convertidos en galaico-romanos, continuaron adorando os seus deuses, pero escribindo os seus nomes nos altares. Por lo tanto, esos deuses existiron no imaginario das persoas, a xente adorou a eses deuses que están. E ademais, no libro, por suposto, hai moitísimos personaxes secundarias que o que fan é apoiar, relacionarse cos deuses, viven hai xefes, hai guerreiros, hai guerreiras, hai persoas, labradores, viaxeiros, comerciantes. Ben, pois, eu diría que aproximadamente un 85% dos nomes desas persoas son nomes reais, é dicir, son nomes que existiron na antiga Galaequia. Isto é unha das cousas que me gustaba máis ou das que me apetecía máis escribir cando fixen Vento, Chuvia. Por qué? Porque nós agora, cando vamos visitar un castro, moitas veces o discurso que se nos dá desde as escolas, desde a universidade, desde os polos especialistas, se nos falan destes castros como espacios baleiros, nos que parece que casi non existía xente, simplemente hai casas redondas, cando en realidade, grazas a toda esa epigrafía ao que fixeron os galaico-romanos cando empezaron a tallar na pedra, coñecemos os nomes de moitísimas persoas desa época. Entón, claro, eles non son reais, pero o que quixen foi facerlles unha pequena homenaxe. O que fixen foi crear personaxes que tivesen os seus nomes e que 2500, 2400 anos despois, na Nova Galicia, se puderan recordar a esas persoas que viviron aquí, que loitaron e que soñaron hai 2400 anos por o seu propio nome. E me parecía realmente bonito poder facer iso. A min gustoume a historia de Josué, un guerreiro que se transformaba en oso o todo o mundo tiñale medo. Cal é o teu personaxe favorito? Juan, pois a min Josué tamén un dos personaxes favoritos meus. Josué, pero pásame un pouco como un pai que ten varios fillos e que tivera que decidir cal dos seus fillos é o que máis quere. Non o podes decir, aínda que podas ter algunhas feblezas, che gusten algún máis que outro, ti non o podes decir demasiado, non? A min todos os personaxes foron concebidos con moito cariño e botándolle moita imaginación, pero se tuvera tamén que escoller algún, por exemplo, os Calleriados. Un deles é o Bandua. Bandua me gusta moito porque Bandua é un deus do que sabemos polas inscripcións nas que aparece que sempre está vinculado a comunidades, sempre está vinculado a castros concretos, é dicir, é o Bandua do castro de tal, o Bandua do castro de cal. Eso quere dicir que era un deus que dentro dos deuses era quizáis un dos deuses que estaban máis próximos aos homes, máis amigo dos homes. Así que o que fixemos, de alguna forma o que fixen foi crear unha historia na que este Bandua é un heroe no que vai intervir sempre botándolle unha man ás persoas nas súas dificultades, non? É un deus que vai estar moi próximo ás cousas. E outra deusa que tamén me gusta moito, outra personaxe, é a personaxe de Navia. Por que me gusta Navia? Navia é unha deusa moi poderosa, unha deusa adorada en todo o occidente da Península Ibérica, non só na Galaequia. Eso indica que era unha deusa con moitísimo poder. E por que me gusta? Porque eu no libro intento conciliar unha cousa que é moi habitual na mitoloxía de todas as religións, que é, de alguna forma, na mitoloxía intentar explicar, comprender e encaixar o pasado das sociedades e das culturas. Entón, o que pasaba con Navia é que Navia é filla de Laídna, que é unha cerva, que é unha deusa da primeira idade. Eu lle chamo a primeira idade a época anterior aos castros, a época da Idade do Bronce, que era a época na que se facían a maior parte dos petroglifos, en o que, polo que sabemos por outras culturas, os deuses se parecían máis a animais, tiña máis que ver co mundo natural. Na Idade do Ferro os deuses empezaron a parecerse en homes,
Entonces Navia é filla de Laídna, que é a cerva, e de Lúgobe, que é un deus, un dos máis importantes do mundo celta, que é un deus tamén que se adoraba en Galicia, é un pouco a fusión entre esos dos mundos, entre o mundo natural e o mundo do home. E por eso me gusta moito ese carácter ambivalente que ten Navia entre estar este mundo, estar noutro mundo, ser filla dunha cerva e ser filla dun deus extremadamente inteligente e sabio. Así que, se teño que escoller os dous, veña, Bandua e Navia. A min gustaronme as texturas napogaicas, eran libres e non se visaban en intimidade. No mundo dos celtas eran importantes socialmente. Ben, Cristina, pois as sulas anatogaicas, efectivamente, as sulas son uns personaxes moi interesantes porque son uns personaxes que están presentes en todo o mundo celta. É dicir, desde Xermania, a Galia, as Illas Británicas, o norte de Hispania, están presentes un tipo de deus que se chama as matres. As matres sempre son tres, e o que a veces esas matres son unha rapaza moi nova, unha muller máis ou menos madura e unha señora maior, é dicir, unha vella. Outras veces as diferencias non están tan claras entre elas, pero son unhas deusas moi poderosas que ademais, despois, cando todos os países celtas se cristianicen, de alguna forma se van a trasladar á nova religión e van a seguir existindo. De feito, en Galicia é moi habitual nas igrexas e nos cruceiros atoparse esas figuras das tres matres, das tres mulleres que de alguna forma son responsables de as cousas máis importantes da vida, porque as madres son as que dan a vida, son as que se preocupan das colleitas, son as que te coidan cando estás enfermo e as que te axudan, son deusas que están na vida cotiá. Por eso, se lees o texto que está no libro de Vento e Chuvia, vas a ver que as madres están preocupadas por cousas pequenas, o berro dun neno, o petar dun ferreiro. É dicir, as matres están ali onde está a vida, e ali onde a vida se provoca e te desafía, non? Un caso moi interesante de matres está no muro de Adriano, aí en Inglaterra, no condado de Northumberland. En Inglaterra, ali na muralla de Adriano, foi atopada unha deusa chamada Coventina, que só se atopa nas Illas Británicas, é dicir, ali no muro de Adriano, e en Galicia. E esa deusa está representada nun museo e aparece como tres mozas ao lado dun manantial. Esos son as ninfas, e son un pouco as matres, é dicir, as ninfas son deusas que viven nos manantiais, porque nos manantiais é onde nace a vida, e é un elemento, un rasgo que se comparte tanto en Galicia como no resto do mundo celta. Hai lendas galegas relacionadas cos castros e cos dolmens? Vale, Paloma, pois efectivamente, vamos a ver, non só nos castros e nos dólmenes, senón en todos aqueles sitios nos que viviu unha cultura anterior, en Galicia quedou o seu rastro da súa memoria en forma de lendas. E por eso, a veces, boa parte delas son as lendas que chamamos sobre mouros ou sobre mouras. Os mouros son unha especie de raza que os nosos avós non identificaban como os seus devanceiros. É dicir, eles vivían na aldea e os mouros vivían no castro. Eu teño escoitado, indo varias veces polas aldeas en Galicia, referencias aos mouros nos que chegabas a dubidar se estaban falando dunha persoa real ou non. É dicir, falaban deles como veciños que facían moito ruido ou como veciños un pouco molestos. Os mouros sempre son un pouco peligrosos. Non son peligrosos de seu, sino porque de alguna forma son peligrosos porque pertencen a outro mundo, a outra dimensión, e non está ben que ese outro mundo e o teu mundo se mesturen durante demasiado tempo. Por eso, nos castros, moitas das lendas de mouros casi sempre acaban mal. Os mouros viven debaixo do castro, un pouco como ocorre en Irlanda, nas Illas Británicas, teñen o seu pazo debaixo do castro, e ese pazo está cheo de muitísimos tesouros. Unha última cousa con respecto a isto é que a veces, fíxate se as lendas son tan precisas, que a veces te estás vendo un sitio no que xa non atopas nada arqueolóxico, sin embargo hai unha lenda que di, ali viviron os mouros, aí está unha fonte encantada, ou vive unha moura, e se hai unha lenda sobre ese lugar, é casi seguro que nese lugar hai un resto do pasado, aínda que non se sabe se é capaz de verlo. Eu son de Mazaricos e sei que hai restos de celtas. Sabes cales son os máis importantes?
Ben, Brian, pois Mazaricos é un sitio moi importante porque Mazaricos queda no centro da provincia da Coruña e entón fai unha especie de como de encrucillada entre os camiños que veñen dos portos da costa, os camiños que veñen de Carnota, os camiños que veñen do sur, de Outes, de Muros e por suposto os camiños todos que levan para Santiago cara ao interior de Galicia. Entón, ali en Galicia, ali onde hai unha encrucillada é un sitio importante. Fixaremos que todos os cruceiros están en encrucilladas. É dicir, por que? Porque os camiños son un dos elementos máis importantes da cultura galega. Preguntadelle a vosa profe cantos nomes diferentes hai para denominar un camiño. Somos como os esquimais que teñen 25 nomes para denominar a neve, diferentes matices da neve. Nós somos exactamente iguais que os camiños. Entón, ali onde hai Mazaricos, como digo, ali onde hai camiños, ali é un espacio importante. Entón en Mazaricos hai moitísimos castros. Eu vouche destacar un que te recomendo que vayas cando vayas de vacacións por Mazaricos, lle preguntas aos teus pais que te leven ali, porque aparte se pode chegar en coche perfectamente, que é o castro do Monte Aro. É un castro que queda no punto máis alto, é un castro con unha doble muralla e que pola súa altitude e o tipo de muralla é moi posible que pertencese ao que chamamos a primeira idade do ferro. É dicir, máis ou menos de 800 a.C. ata o 400 a.C. Ese castro, aparte, nos fala dunha cousa moi importante. A veces pensamos que os camiños foron traídos polos romanos e que o camiño de Santiago foi un momento medieval, pero o castro do Monte Aro hoxe en día está ao lado do camiño de Santiago. E iso está significando que ese castro foi colocado ali porque xa na súa época aquel camiño era importante e había que controlarlo. É dicir, antes da época romana, antes de que existise nin a máis mínima referencia a Santiago Apóstolo e ao cristianismo, ese camiño xa estaba aí e decidiron colocar o castro. Recomendo que o visites porque aparte as piscadas de ali son absolutamente impresionantes. Que poderíamos facer para conservalos? Ben, Brian, como conservar os castros? Pois, en primeiro lugar, aplicando o sentido común, non sendo un salvaxe. É dicir, os castros son un inmenso legado que nos deixaron as nosas xeracións e que debemos saber conservar. O principal problema que teñen os castros é cando a xente pensa que ese lugar, en vez de ser beneficioso para eles, é prexudicial e fan cousas para degradalo, para destruílo, lle meten excavadoras, apisonadoras, lle botan lixo. Unha das cousas máis importantes e que vos como rapaces podedes facer é facer que os vosos pais descubran e sexan conscientes da importancia dese tesouro que nos deixaron os nosos antepasados. Hai poucos países de Europa que dispoñan de tantos lugares de memoria como temos nós, como os castros. Entón, eu o que vos recomendo é que unha cousa moi importante é que todo o mundo saiba que é importante. E iso podedes facer vos. Podedes facelo cos vosos pais, cos vosos tíos, cos vosos avós, convenceros da importancia de que hai que manter ese lugar preservado. E despois, unha cousa que está moi ben e que non todos os castros hai que escavalos, porque se escaváramos todos teremos que mantelos e non temos diñeiro para tanto. Pero unha cousa que se pode facer e que abonda con iso para velos e para darse conta da súa importancia é telos limpos. Entón, unha cousa moi chula que se pode facer sempre entre todas as parroquias e as comunidades é limpar o castro, e deixalo limpo e que non este feito unha toxeira, porque xa sabedes que en Galicia cando chove, como chove moito e hai moita humidade, medra moita vegetación. Entón, unha vez ao ano se pode ter limpo o castro e ese castro simplemente con eso xa vai estar perfectamente conservado. Realmente os galegos teñen moito de celtas? Ben, Cristina, se os galegos temos moito de celtas, pois eu creo que sí. Creo que sí porque somos celtas e porque o mundo celta non acabou na Idade do Ferro, na época dos castros. O mundo celta en todos os países celtas continuou despois. E continuou despois porque, sobre todo, cando estamos falando de celtas, estamos falando en realidad de outra cousa. Estamos falando do Atlántico. O Atlántico como espacio de relación e de intercambio de elementos. Eu creo que Galicia tuvo inmensa sorte de que, debido a súa estructura, a forma na que é a orografía, a forma na que está Galicia, digamos, concebida, permitiu que preservasen cousas que en outros sitios desapareceran. Entón, a miña experiencia cando falo a veces con investigadores de outros países é que en Galicia ainda temos a inmensa sorte de que boa parte do que se coñece como legado celta noutros sitios casi é unha xoia de museo, está metida aí nunha vitrina ou a xente recrea porque o leu nun libro ou veu nun vídeo. En Galicia sigue vivo, está ainda dentro das nosas entrañas. É dicir, determinadas lendas, determinadas formas de comportarse son elementos que teñen que ver moito co interior da nosa cultura. Entón, creo que de alguma forma
seguimos conservando moitos dos trazos comuns dese Atlántico que de alguma forma nos dan a todos unha identidade relativamente parecida. Os celtas de Galicia parecíanse os celtas de aquí de Gales ou de Escocia? Sí, Natalia, relacionado co anterior, coa pregunta anterior, o que máis ou menos din todos os investigadores sobre a prehistoria é que efectivamente entre o mundo das Illas Británicas e o mundo de Galicia sempre houve unha relación moi intensa a nivel arqueolóxico. De feito, ainda hai pouco estuvo un arqueólogo moi importante aquí en Galicia que se chama Manuel Fernández Gots, que é profesor da Universidade de Edimburgo, falaba das clarísimas conexións que hai entre a arqueoloxía de Galicia e a do Ferro e o mundo das Illas Británicas. É dicir, na Illa do Ferro e na Illa do Bronce houve moitos contactos culturais de todo tipo, de intercambio, comerciais, pero seguramente tamén incluso posibles movimentos migratorios de poboacións, e todo ese nos vai conformando como unha especie de espacio cultural común que realmente, se vos fixades, ainda temos por explorar. É dicir, durante moitísimos anos teño a sensación de que quisemos como vivir nunha especie de burbulla, pensábamos que estamos nosos no mundo, cando en realidade Galicia, polas súas características, é un espacio cheo de conexións con América, de conexións co resto da península, de conexións co espacio atlántico, e temos a inmensa sorte de que a nosa historia, a nosa longuísima historia nos conectou con moitísimos lugares, nos permitiu que a nosa identidade sexa formada por moitas cousas. Eu creo que agora é un moi bo momento para empezar outra vez a redescubrir os lazos que nos unen cas Illas Británicas, con Escocia, con Gales, con Cornualles, con Irlanda, pero tamén con Inglaterra. E eu creo que ademais están dando pasos nese sentido.